A verdad é que coincidiu así na orbe do día, pero un escándalo. Acabamos de tratar un tema de vital importancia, un tema de humanidade, non o Partido Popular se niega a non gravar a enfermedade, castigando os enfermos graves con máis costes de medicación. Porque depois hai que ver que se hai moitos medicamentos que hai que pagar o 100%, que eso parece que o PP o esquece. Pero, ahora vamos a tratar un tema que todo o contrario. Os pacientes crónicos, as persoas enfermas graves se lle cobra. Ahora, a Unión Fenosa se lle tapa o que rouba. A Unión Fenosa non se lle reclama nada. O plan de investimento anual e plurianual de Unión Fenosa Distribución recolle diversas irregularidades. Irregularidades que foron postas en coñecemento da propia Xunta de Galiza polos seus técnicos da Consellería de Industria. Hai máis dun ano. Hai máis dun ano que a Xunta ten este informe e hai máis dun ano que a Xunta mira para outro lado e permite que Unión Fenosa Distribución siga a enganar e siga a roubar tanto a organismos públicos como aos cidadáns. A primeira das irregularidades é que Unión Fenosa está xustificando como extensión natural de redes obras que non son extensión natural de rede. A extensión natural de rede son instalacións para responder a unha crecente demanda ou a ampliar redes de suministración xa existentes. Sin embargo, Unión Fenosa Distribución o que fai é cargar como extensión natural de redes obras que tiñan que ser costeadas directamente pola distribuidora. Según o informe dos técnicos da Consellería, nas líneas de alta tensión hai as seguintes irregularidades: actuacións para alongamento da vida útil das instalacións, ampliacións de capacidade e ampliación de tecnoloxías que ten que ser costeadas directamente por Unión Fenosa e que se disfrazan como extensión natural de redes. Non xustifica tampouco por que hai que facer estas obras ni cal é a súa necesidade. As obras dos polígonos industriais donde está Xestur e as cobra a Xestur cando te non pode repercutirlas, sino que ten que asumirlas a propia distribuidora. É dicir, está cobrando obras como ENR, pero ademais tamén lle repercute a Xestur nos polígonos industriais e ademais tamén lle repercute os consumidores. Co cal, hai obras que Fenosa tiña que facerse cargo do 100% desas modificacións ou instalacións e as está cobrando tres veces. Primeiro como ENR, segundo a través dos polígonos industriais e terceiro a través dos consumidores. Tendo incluso algunhas obras que están orzamentadas por 2 millóns de euros e que ao final supoñen máis de 10 millóns de euros e que a Xunta sigue consentindo que siga actuando así. Nas subestacións temos irregularidades como ampliacións ou melloras tecnolóxicas que teñen que ser costeadas por Unión Fenosa e que se repercuten nos consumidores. Non se aporta ningún tipo de documentación sobre as subestacións. Se utiliza material de segunda mano, se ha cobrado a través de ENR, que se volve a cobrar outra vez aos consumidores, en este caso, dous que se cobran a Xestur. Non justifica tampouco a idoneidade ou a necesidade das actuacións. En baixa tensión, en este plan só recolle as obras destinadas ao ano 2012, non aparecendo ningunha máis, pero sigue recollendo conceptos como EDR que non se corresponden co mismo. As obras denominadas de calidade de servicio que se proyectan polo incumplimento da propia Fenosa na calidade do servicio se volven a presentar como obras de ENR, é dicir, un roubo continuado por parte de Unión Fenosa. En relación aos orzamentos, a Administración di que non ten, a Xunta de Galicia di que non ten
¿Por qué intrometerse nos orzamentos de Unión Fenosa Distribución? Cando eso non é certo. Ten que inmiscuirse porque a lei así lle obliga. A administración non pode quedar a marxe das unidades que se construyan, non pode quedar a marxe dos costes que se repercuten aos consumidores e, polo tanto, debe facer, é a súa obriga, debe facer que Unión Fenosa cumpla a legalidade eficiente e non utilice de forma fraudulenta os fondos europeos para a electricidade. En resumen, Unión Fenosa Distribución no seu plan anual 2012-2015 recolle como NRs actuacións que non se corresponden con este concepto. Repercute a Xestur custes que debe de asumir a propia Unión Fenosa Distribución, que tamén despois lle repercute aos consumidores. Utiliza material ou reutiliza material de segunda man e o cobra como material novo a propia Xestur. Ademais, na Comisión de Industria, da semana pasada, o señor Tahoces recoñeceu que non se de facer caso a recomendacións da propia xefatura territorial da Consellería de Industria presentando unha demanda ante a Fiscalía por posible delito penal por parte de Unión Fenosa Distribución, non se de presentar esa demanda como lle pide os seus propios técnicos, a Consellería de Industria que pasou foi todos os informes a Unión Fenosa para que esta poda justificar e resolver da maneira que poda estas ilegalidades de forma que non sean investigadas pola Fiscalía. Polo tanto, nos o que consideramos que hai unha auténtica corrupción entre Unión Fenosa e a Consellería de Industria. Polo tanto, instamos a Consellería a incoar un expediente de revisión do oficio da resolución do 23/11/2012 de aprobación do plan anual e plurianual de investimento de Unión Fenosa Distribución e proceder a incoación do expediente sancionador contra Unión Fenosa Distribución por os feitos denunciados no informe da xefatura do servicio da xefatura da propia Consellería do Servicio de Enerxía e Minas de A Coruña con data 14/11/2012, data dende que a Xunta ten coñecemento de estos delitos contra o patrimonio e contra as arcas galegas. En relación a dito informe, ademais reclamamos que a Xunta de por boa este informe presenta denuncia da Fiscalía para que se investigue un posible delito fiscal na actuación de Unión Fenosa e que reclame a devolución de todos os custes que foron cargados a Xestur e novo pacto co señor Tahoces establecer con Unión Fenosa Distribución de que yo vaya descontando a Xestur pouquinho a pouco. É a primeira vez que pasa. Aquí que en Roma non solicita, non devolvo pouco a pouco e non paso polo xulgado. Aquí todo mundo que rouba debe pasar polo xulgado. En Unión Fenosa Distribución non ten por que ser diferente. A non ser que a Xunta siga na súa política de seguir castigando os máis débiles, castigar os enfermos, castigar os parados, castigar as familias que non poden asumir os custes de manutención dos colexios, dos precios dos colexios e, sin embargo, siga beneficiando a empresas como Unión Fenosa Distribución otorgándolle determinados beneficios que non lle otorga a outras empresas ni lle otorga aos cidadanos.